grita fame. Grita fame do teu corpo, morre morto e resucita. Resucita na bandeira, resucita Eloi, tapobo. Temos que ponernos moi serias neste... Pero a mí gustaríame lembrar que Luisa cantaba tangos, e moi ben. E que afortunadamente aparece agora a súa voz no documental da Real Academia Galega. Da Real Academia Galega, que menos mal. Sí, porque eu pensei que nunca podería escoitala cantar, pero... de feito, escribí un artigo onde digo que mágoa non poderla escoitar e despois encontrarme con esa sorpresa maravillosa para outra banda de escoitar cantar a Luisa. O primeiro que perdemos dunha persoa é o son, non? Que era tan importante para a Luisa e é o primeiro que desaparece, non? E que aparecen esas grabacións e que poidamos achegarnos a ela coa súa propia voz, non? Sí, de feito, eu creo que cando perdes unha persoa de todo, cando te esqueces da súa voz. Porque para mí unha das voces é importante. Confeso que hai escritoras e escritores que non podo ler porque coñezo a súa voz. E se me mete no cerebro cando estou lendo os seus libros. E ás veces custa. Non era o caso de Luisa. Non, a mí gustoume. Que tiña alma de violino. Que tiña alma de violino. Lembras o día que quedamos aí no barrio do Gurugú, chamado Falperra, enfrente da casa de Luisa para intentar recoñecer o camiño que ela facía de pequena ata o colexio das Josefinas, non? E o triste que nos puxemos porque non había o lavadoiro, que preguntamos.
Que non había lavadoiro, que nos mandaran a un lavadoiro, pero era un lavadoiro destes mecánicos actuais, e nos que queríamos escoitar ese son de auga, ese son dos páxaros, todo o que aparecía aí na obra de Luisa, non? Que importante fora, non? Ese camiño que ia cara as Josefinas, non? Cara as Josefinas, que ia e que percorrían ela e a irmá con toda esa Costa da Unión, o que era a fábrica dos sifóns, das gaseosas, porque claro, toda esa zona non estaba asfaltada ata os anos 80 e todo ese ruído que tamén tamén é música, non? Que nos vai acompañando, non? E que ela foi escoitando ata que fui adolescente, pero xusto antes xa empezara, non? Con 8 anos creo que empezou tamén os estudos de música, porque a familia era melómana e non solían moitísimo, senón que ían á ópera e Rafael levaba as rapazas á ópera e incluso ela se candidataba para iso, para facer de figurantes e facer figuras nas óperas, non? Para participar nos coros tamén. Nos coros. Porque ademais o pai era un gran melómano, a mãe pintaba tamén. E sí que, bueno, evidentemente sí que a infancia de Luisa foi rica nese sentido, non? De crear unha persoa sensible a diferentes artes. E librou da frauta, non? Porque nas Josefinas non había frauta. No, pero ela empezou ca guitarra. Sí, ca bandurra. Ela empezou ca guitarra e logo xa o que fixo foron esos estudios superiores de violino, como chamaba ela, e que por eso escollimos esa voz narrativa, non? Do violino, da alma do violino, que é esa peza pequeniña. E logo, bueno, ademais ela participa, é dicir, nese momento vai a estudiar o Eusebio da Guardia, que ademais Eusebio, curiosamente, despois, nun momento dado é a Escola Pablo Picasso. É dicir, que tamén aí está a pintura, a arte, que para Luisa sempre están relacionadas. Que sitio tan maravilloso, non? Porque no inverno, cando veñen as augas vivas, que entra o mar ata o mesmo colexio, o mesmo instituto, con eses soportais, non? Escoitando esa forza da auga bater aí, porque a cidade cambiou con Luisa, e foi medrando con Luisa, non? Ese cambio que fixo a cidade. E ela foi cronista da cidade, no seu poema. Está claro que é cronista nos poemarios. No poemario ou na vida, non? No, pero tamén nos poemarios fai unha crónica de toda a visión. Ela ilumina a cidade, ve a cidade iluminada pola torre, que é moi importante. O ollo ese, non? Que está en Ruta Interior do Ollo, sempre hai un ollo na poesía de Luisa, no que dirixe a luz, que é o seu propio ollo, non? Que interpreta e que recibe, e que fai, que pon nese código, non? Porque todas as artes son iguais, non? Que dice que lle gustaba tanto ese mundo grecolatino, non? De todas as artes son amigas, creo que se dicea. Claro, sí. Non hai divisións entre as artes, e notase moito nela. Sí, que realmente eso é o que debería de ser. Sí, ademais notase tanto que pasa dun xénero a outro, ás veces sin marcar claramente as fronteiras, porque non lle interesa, porque para ela todo está polinizado polos diferentes xéneros, non? Sí. Cando falabades aí dese camiño, eu lembro agora o libro que publicou Susana Villalta, no que fala da importancia que tiñan para ele e para a súa irmán no camiño á escola as gaseosas, a fábrica das gaseosas, e lembroume moito a cando falabades vos, non? Falaba tamén Susana, non? Contaba de estar nas pepas, non? Que ese proceso de escolarización que, claro, porque é unha infancia moi feliz a que viven, e unha infancia moi feliz despois, tamén cando nas fins de semana fan as excursións, porque hai un interese por coñecer a realidade galega, non só a da Coruña, senón toda, non? Que dicías, contabas agora, non? Que ia a Santiago a estudar, a facer a carreira, e viña, non? E a importancia que lle daba as relacións das persoas, non? De coñecer nestas viaxes ou nos seus intereses
todas estaban ligadas a unha persoa, non a unha amizade, porque mantivo pois, as amizades non só despois cando estaba aquí na Coruña, senón pois, o Día da Patria Galega que contabas ti, non o 25, que se xuntaba todo o mundo alá. Sí, sí. E, por exemplo, eu que tive unha ocasión de escutar falar a Mercedes Espiño, que foi compañeira dela na carreira, non? Claro, contaba pois, como chegaban Luisa e Paulino, que claro, chegaban tarde, porque ían como podían, porque eles vivían aquí, vivían na Coruña e non viviron nunca en Santiago, non? O sea, se non viviron en Compostela, entón ían e viñan, e como, bueno, pues pedían os apuntes, como Pilar Pallares sempre di que lle daban, bueno, como unha certa envexa xa, no? Que claro, Luisa era música, tocaba o violín, e Luisa xa traballaba, entón pedía os apuntes a Pilar, pero realmente Luisa naquela altura, pues claro, estaba pues, no grupo de música, no? Sky, no? E na Xove Orquesta, bueno, eso que tamén contades vos e que sabedes mellor aí pola alma de violino, no? Que é moi bonito o título pola palabra alma, que ten moitos significados aí, no? O título é importante, pero creo que as palabras, non? Porque todas as persoas que traballamos na obra de Villalta acabamos case sempre nos mesmos lugares, non? E son lugares inmensos, lugares de compromiso, de igualdade, de Galiza, de lingua, de música, de poesía, son que non se poden abranguer do enormes que son, non? Sí, sí, ademais é que eu creo que tamén o feito de que ela empezara pola música, por decirlo de algún xeito, a música é unha obrigache a ser moi disciplinada, a xente que é profesional da música ten que ensayar todos os días, ou a xente que coñezo non pasa un só día sin tocar o seu instrumento, non? E unha partitura é algo que está moi ordenado, ten que estar moi ordenado, ningunha nota pode estar fora de lugar. E eu creo que eso Luisa o levou tamén a literatura, non? Esa disciplina de traballo e esa, en vez de notas a palabra, que non pode estar fora de lugar, porque senón non vai a... E, bueno, e sabemos, non? Que, sobre todo, ti o sabes, Marga, non? Que ela era unha obsesión sana, pero unha obsesión coas palabras, non? Que podía estar traballando moito tempo unha mesma palabra ata que encaixara aí perfectamente, non? Sí, ela tiña moitísima disciplina, traballaba de unha maneira moi ordenada, era tamén unha persoa, hai que decilo, no? que cando saía ao mundo, levábase moi ben con todo o mundo, bueno, estaba sempre, tiña un compromiso coas persoas, un compromiso cos lugares nos que estivo, no? desde o propio sindicato, SPG, a Asociación de Escritores, o propio BNG, o sea, era unha persoa moi comprometida. Luisa tamén, recordo de vela, pois, cando se fundara Esculca, que coincidíramos as dúas ali, pois era moi curioso, porque como íamos sempre, íamos sempre moi por libre, nos sitios nos que estábamos, non? Pero aparecíamos en sitios, e no de Esculca lembro de que leváramos unha sorpresa moi grata de sin falar, acabáramos, non? Que era, bueno, un observatorio, que é aínda, non? Para a defensa dos dereitos das persoas, e estaba moi ben, pero ela era, fíxate, estaba así, Luisa chegaba e compartía todo, non? Pero claro, ela traballaba moito, e o seu traballo era, como diste, moi solitario, porque había que non sei se a tocar o violín, ensayar, pero despois tamén había que escribir e ler e estudar. Luisa estudaba moito, Luisa preguntaba a literatura, non lle valía o que lle daban. O sea, Luisa buscaba, indagaba, era moi así, era un placer falar con ela. De feito, notase moito no teatro, é dicir, notase que leu moitos clásicos, porque ela foi unha innovadora nos textos que escribe, non? Este que temos aquí, Concerto para un home só, non? É unha obra moi innovadora cando foi escrita. É dicir, un só personaxe no escenario, un home que se interpela de algún xeito frente a un espello, non? E que ten moito de psicolóxico esta obra, non? Un home dun concerto que ao final non existe, non? Unha ilusión, un anhelo, unha frustración tamén. Ten moito que ver esa obra, recordo agora de falar con ela, porque eu cando a lera dixeralle que esa obra recordaba moito o Retrato de Dorian Gray. Sí, claro. Porque ao final, non, había... E sí, facía así, porque, bueno, date conta que esta obra foi Pancho Pillado o que a convenceu para que escribira unha obra de teatro, porque primeiro era un poema. Era un poema, sí.
Entón, bueno, o teatro de Luisa é así, é dese teatro culturalista, no sentido de que indaga, no? A min, das obras, está, bueno, Paseo das Esfinxes, pero a min realmente a obra que máis me interesa é a de As certezas de Ofelia, porque, claro, é o que se estaba facendo naquel momento na literatura, no? E sobre todo na literatura escrita por mulleres e feminista, era entrar nesas personaxes que había, neste caso era Ofelia, claro, que está en Hamlet e que moi pouco caso se lle fai, no? Entón, ela cambia a ollada. É unha Ofelia cunqueiriana, non? Sí, Porque claro, ten a través de Cunqueiro, que é a claro, única que se salva. Claro, sí, efectivamente, que ela fai toda esa lectura, pero claro, o primeiro é como vai cambiando, non? Que isto é moi interesante porque é curioso como Cunqueiro fai aí de... É moi interesante isto, porque Cunqueiro fai como de mediador entre escritoras e un original anterior, antes de Cunqueiro, que é o que pasa pois, con Begoña Camaño, por exemplo, con Morgana, no? E a propia Luisa ten ese poema de Morgana que é impresionante, que é unha Morgana maravillosa, porque é unha Morgana de alguna maneira que é a que guía un grupo, no? E Luisa, o sea, a voz poética introdúcese nese grupo, no? É moi interesante o de Morgana, pero claro, eso que fai Cunqueiro é curioso porque ela cando escribe bueno, de Incerto señor Don Hamlet, no? Bueno, a ecuación teatral. A ecuación teatral. Que volvemos outra vez a todas as artes, non? Claro, incluso sí, a matemática, claro. E comeza aí con Fermat e demais, sí. É que ela gustalle moito a matemática e Fermat, sí. Todo iso gustaballe moito. Ela lía moito os clásicos, interesaballe moitísimo. Eu recordo, ademais, fíxate agora que é curioso, porque falando con vos, veñenme, recordo de falar con Luisa do título dunha obra de Estíbaliz Espinosa, que é Número E, e de que faláramos do número E, porque a min o número E entusiasmárame, porque unha das cousas que máis rabia me deu no ensino é ter que deixar as matemáticas, porque tiñas que escoller, o sea, se o bacharelato era, non tiñas moito unha cousa ou a outra, non? E recordo de falarmos de que bonito era ese título do número E, porque nos gustara moito o número E, e nos gustaban as matemáticas, sí. E, bueno, como falábamos de teatro, hai que recordar a Francisco Pillado, non? Que ademais estos cadernos que dirixe a él da Escola Dramática Galega, non? Que foron fundamentais, algúns deles xa é difícil encontralos. E o importante que foi Francisco Pillado na vida de Luisa Villalta, non? E tamén, o sea, Pancho e Noli e esas xuntanzas onde eran, pois eso, xuntanzas musicopoéticas ali na casa deles en Oleiros e onde se xuntaban ali, pois xente iba, o sea, iba a Fernán Bello, creo, non? Sí, Fernán Bello, sí. Vistes o documental da Real Academia que aparece Ana Pillado contando sobre esa casa? Sí. A min realmente emocionoume, non? Como Pancho sentía a Villalta, a Luisa, pero como esa compaña non só na escrita, sino no emocional, non? Contaba a Ana que seu pai que lle cambiaba incluso o carácter, non? Como estaba ese día que influenciaba segundo ela viñese a tocar ese violín e a interpretar esa peza, non? Sí, bueno, o feito é que se querían moito porque, bueno, o conta Ana, non? Pero a mí xa me contara Blanca Silva, que é precisamente a pintora da portada en concreto, o cadro que aparece aí é da pintora Blanca Silva, que tamén era amiga de Luisa. E como cando morreu o pai de Pancho, pois ele estaba tan triste, e Luisa e Paulino iban todos os fines de semana a tocar o piano e o violín para alegrar a Pancho, para que fora saindo desa tristura, non? Iso tamén di moito, non? De Luisa e de Paulino Pereiro, claro, tamén, di moito deles como humanamente, como persoas, porque... Pero que, bueno, Francisco Pillado creo que tamén o fixera xa o seu pai, antes, facían así este labor como de alguna maneira de ser mentores, eran unha especie de mentores, non? E isto sí pasaba nesta altura, pero, por exemplo, a min
Pilar Pallares faloume do pai de Francisco Villado, que tamén fixera un pouco ese papel con ela, bueno, ou Dieste, ou o propio Seoane, que insistían en que Pilar escribise, non? Pois Pancho Villado facía o mesmo, fixo o mesmo con Luisa. Eu creo que tamén debo de E Luisa cas demais, non? Porque contaba Pilar que unha das cousas que recorda con máis cariño de Luisa era que era taxista, porque Pilar non conducía e chegaba sí, aos claro. lugares grazas a Luisa, non? Sí. Contou nunha presentación na que estivemos do seu libro Eu formo parte, non? Que fomos e contaba cun sorriso, non? De, wow, é que o mellor eu non podería chegar á manifestación contra o xenocidio de Palestina se Luisa non tivese a xenerosidade de recollerme e levarme, Sí, non? bueno, sí, pero xa aquí falamos de outro tipo de xenerosidade desa de digamos... Comprometida. Non, de ser mentora, de axudar, de estimular para que escribas, non? E Luisa, por exemplo, Estíbaliz sempre o di, que Luisa que a recoñeceu de unha maneira como escritora, non? Falando dela, non? Sí, no recital. Eu recordo, pois, por exemplo, que Avilés de Taramancos, que para Luisa é unha figura fundamental, non? Era tríade, non? Sí, Avilés, Manuel María e Nobonera. pero Avilés de Taramancos fixo tamén iso con, por exemplo, con Ana Romaní ou con Xosé Canitró, desde Noias, tiñan isto, non? O sea, que a xente da literatura non nos levamos tan mal, como din por aí, non? Non todas as persoas queren ser divas nin cousas parecidas, non se trata de eso, non. E nada, entón, si, Luisa tiña iso, e Francisco Villado fixo exactamente ese papel con ela, non? O sea, de música reservada. Non sei se lembrades, non? De que, bueno, que foi el o que, de alguna maneira, na súa casa onde se espallaron todos os poemas e se ordenou o libro e así saiu, e foi el tamén o que lle presentou, bueno, a Díaz Pardo para publicar. Sí, a Díaz Pardo, que la abuela, ademais remata, bueno, porque ademais estando aquí na SPG temos que falar da súa labor como docente, non? É fundamental tamén na vida de Luisa e o que sementou, non? Como docente, escoitando agora neses vídeos e lendo ás veces, non, entrevistas que lle fan aos seus alumnos, como nunha vida tan curta, incluso como docente tamén, profesionalmente, porque ao morrer con 46 anos, desde que aproba a oposición, tampouco son tantos anos de docencia. De feito, só estivo en 3 institutos. Bueno, claro, que estiven tantos, pero que tres parecenme poucos. No, pero a ela deronlle rápido unha definitiva que lle gustaba. Sí, porque as prácticas fixos no Neira Vilas, despois de Oleiros, despois marchou para Canido, para Ferrol, e xa veu para Sada, para o Díaz Pardo. E curiosamente, pois eso, Pancho presenta a Isaac Díaz Pardo, non? E dai xa a publicación do libro, e logo ela remata, bueno, porque desgraciadamente morre os seus días como docente no Instituto Isaac Díaz Pardo, non? Que leva o seu nome. E esa labor como docente, eso que é tan importante que os alumnos pasado o tempo, falen con tanto cariño dela, e logo, claro, eu escoitei a alumnos de Luisa que dicían, se estou falando galego, se son galego falante, se coñezo a literatura galega, se teño curiosidade desde hai tempo por ler literatura galega, é grazas a Luisa. E ademais sempre o din como algo que nunca impoña, ela non era unha imposición, non era unha imposición, era un compartir como deixaba libros ao seu alumnado, que lles deixaba os libros da súa casa, que tiña lá na casa e os deixaba, non? Como era a anécdota, non? Que contaban da biblioteca. Sí, que estaba un alumno, lle estaba caendo unha especie de bronca, un pouco de bronca, porque pasara o prazo dos... Bueno, non sei se naquele momento era como agora, son 15 días, non? Que podes ter un libro, e xa pasara o prazo, e entón lle estaba caendo a bronca, e que non podía volver a levar o libro, e entón entrou ele e dixo, como que non pode levar o libro? Pois mira, deixo eu que o teño, e deixo o libro, non? Entón, ese cariño, non? Co que falan dela, e o moito que agradecen o que aprenderon e como
ou aprenderon. O que nos dicía aquel alumno, non para alma de violino, de Luisa quixo abrir as fiestras todas do saber para nós, era un saber que era compartido, e era unha auténtica paixón, e que cando, claro, vas con paixón, acabas transmitindo. Sí, Sí, sin querer, o sea, como se non quixese, non? Digamos, como se ela, porque tamén neste documental saía como se ela fose coas clases sen preparar, non? E depois te das conta que todo obedecía, claro, todo obedece pois a unha estrategia, non? A estrategia de que vayas pensando que es ti, o que chegas por ti mesmo, Porque non? ademais ela, nese momento que estaba todo por facer no Díaz Pardo, abriu unha revista, un grupo de teatro, dinamizou a biblioteca, fixo unha cantidade de propostas, incluso fixo material para os libros de texto que non tiñamos, ou esa maravilla que é as chaves do tempo. Se foi no 2001, sí. Sí, pero crear ese material cunha novela medieval, non? E tan actual, e tan no momento, non? Que aínda a lemos agora e a rapazada fascina na lectura, non? O meu recordo cando saíron varios libros, non? Que foron así moi importantes para o ensino, non? Que fora, pois, por exemplo, o do outro lado da música, a poesía, non? E ademais recordo dar a Luisa dando charlas sobre ese libro, non? E traballando pois os poemas de Rosalía relacionándoos coa música, non? E como se falaba de todo isto no ensino, se ese libro fora fundamental para o ensino. Non é un libro que se acaba de descubrir agora, descubriuse cando saiu, e ese libro traballouse con ele, falábase nas xornadas de lingua e literatura, que naquela altura, as xornadas non contaban puntos, non sei se me entendedes, non? A xente non ía ás xornadas para ter por cuestións de puntos, ías porque querías aprender, e era así, e ías, bueno, aparte, era todo, estabas en contacto, e claro, non existían, digamos que cursos pola rede, a rede era presencial, non? E eso era, creo que era moi importante e que marca unha diferencia co momento actual, non? A rede era humana. Claro, efectivamente a rede era humana, estabas ali, entón, bueno, pues Luisa, claro, explicaba isto e, bueno, falábase de todo, non? Recordo ese libro e recordo tamén, pues, claro, As Chaves do Tempo, que As Chaves do Tempo foi un libro moi importante que ademais saiu nunha colección moi bonita que era Froita do Tempo, da nosa terra, que aí, pois, por exemplo, estaba pois o de Lupe Gómez, Fisteus era un mundo, que tamén foi un libro que se lera moitísimo, e este de Luisa, claro, é a maneira de explicarche, que é un libro moi intelixente, porque está explicándoche, non? O que perdes, pero que está aí, que non se perdeu, porque está aí. Tes que atopalo, tes que ir ao teu pasado, non? Onde ves a identidade. Entón, un libro que vai desde a Idade Media á actualidade. E ademais, bueno, pues desde ese silencio pon en evidencia esa frase que a ti che gusta tanto, Sí, a ¿no? primeira pareceme fascinante. Sí. E, bueno, e ese libro leuse moito, no? Ensino moito, sí. E o mellor habería que falar un pouco do tema das editoriais, porque Luisa publicou en determinadas editoriais. Claro, Luisa era unha persoa moi comprometida e tomou partido nun momento que o mellor hoxe é difícil entender aquel conflito normativo. Vos xa non viviste así, bueno, ti viviríalo, non ensino ou non. Non. Pero non afectou tanto. Eu sí que o vivín, pero... Como escritora. Non na facultade, porque estaba moi vivo aínda na facultade. Pero claro, era un conflito que no momento no ensino pois había que tomar posicións, non? E finalmente pois chegouse a propoñer unha normativa, que era a normativa de concordia, e Luisa, tomou partido por esa normativa, e tomar partido por esa normativa significaba pechar portas de determinadas editoriais. Entón foi cando apareceron outras editoriais que permitían, e que defendían a liberdade do escritor, da escritora, de liberdade individual, nunha proposta dunha creación dun galego culto, non? Entón, claro, por iso Luisa publicou na Nosa Terra, en edicións a Nosa Terra, claro, aí foi onde publicou, pois, do outro lado da música, poesía, publicou As Chaves do Tempo, e finalmente, pois, a homenaxe que lle fixeron, non? Porque era onde ela escribía as súas columnas, que foi o libro das columnas. Sí.
Despois estaba, bueno, o primeiro libro e o de Vía Láctea, que ti contabas algo sobre ese libro, sobre Silencios hallamos. Ese libro é maravilloso. Sí, claro, a min desapareceu menos non encontro, e agora non hai maneira de encontralo, porque tampouco está nas bibliotecas. Se aí hai contos maravillosos. E, bueno, pois ese foi o primeiro libro de Vía Láctea, non? E que xa non existe Vía Láctea tampouco. E despois estaba, pois, Laiovento, Edicións Laiovento, que sigue existindo, e que, bueno, pois que publicou Teoría de xogos, que publicou o Papagaio e que publicou o Don Juanlet. Sí, nese galego oculto, ademais, ela fai unha reivindicación da palabra brutal, non? Porque falabas agora do libro das columnas, ela fai unha reflexión que para min é maravillosa sobre a defensa das palabras patrimoniais e como fai esa evolución, non? Porque tamén empezamos por aí, non? O coñecemento que la tiña, o coñecemento da palabra, e unha das cousas que reivindica, non? Deixemos de violentar as palabras, de cambiarlles os significados, non? Nese proceso de recuperar as palabras, toda esa ese significado primixenio, non, que nos achega. Iso é fundamental en concreto, non? O poema dos nomes, non? O sea, a Coruña garda o galego nos nomes, non? Está aí nesa pel, non? E en concreto non escolle calquera nome, senón un nome cargado de contido e contexto, non? Contabas ti tamén unha anécdota sobre o ruído, non? Que había unha cita de Solón que levaba unha gralla, non? Sí, que ela corrixiu en todos os libros. Antes de que saíse, non? Antes de que se lles mandase, porque estaba publicado en Espiral Maior, e antes de que se lle mandase ás persoas que estaban suscritas, sí. Claro, porque todo ese proceso de formación, todo ese proceso, vai incluso ata unha lingua como o grego, non? Dominaba portugués, italiano, grego, latín. Tamén estudou alemán, Tamén estudou alemán? Sí, tiña moito interese no alemán, si, de feito, claro, aí hai autores, a ele interesalle moito a literatura alemán, moito. Por exemplo, Teoría de xogos é un diálogo e traer o conflito que representa a obra de Goethe, as afinidades electivas, traela a esa Galiza capitalista e todo ese problema, centrada tamén na cidade da Coruña, non? E, bueno, despois está unha figura que a ela lle gustaba moitísimo e que nos uniu moito máis, que foi Hildegard von Bingen, non? Que lle encantaba, claro, Hildegard von Bingen é a humanista antes de tempo, non? Porque, claro, unha figura medieval... Non é o terceiro son, pero que era unha muller que sabía absolutamente de todo, que inventou unha lingua, que inventou a lingua ignota, o sea, que yo preocupaba. Entón a Luisa fascinaba, claro, aparte era música, escribía música. Entón, bueno, claro, vivín a 15 kilómetros de Bingen, entón, claro, unha das cousas que tiñamos é que ela ia vir a Alemanha porque íamos facer a ruta de Hildegard, que lle encantaba, non? Gustaballe moito a literatura en xeral, pero que tiña un coñecemento, gustaba o latín, o grego. Luisa buscaba e abría, non? E buscaba, o sea, está ese poema maravilloso publicado na revista da Festa da Palabra, que ten unha importancia, as damas de antano cantaron, non? Porque sitúa nomes de mulleres que xa estaban aí, o sea, que entra de cheo naquel momento en que se estaba falando da posición da muller na escrita, e ela entra niso. Pero na posición da muller na escrita, pero o dominio que ten da historia das mulleres é... Claro, porque fixen o camiño inverso, non? De seguirlle a pista a Villalta cara atrás, nun poema no de Muller Ménsura, que saerina de telos, e eu empecé a investigar ese poema cara atrás e non ten final, porque levanos a Safo, levanos a toda un ritmo musical que nace en Safo, e de repente encontréime cun mundo que dicen, pero Deus santo, cando lle deu tempo a Luisa a facer isto, non? Bueno, pois non podría tanto por nas redes sociais, supoño, que as súas redes sociais eran os lugares de reunión, os que ía sempre e que lle encantaban, non? Hai algo que non fixo Luisa, fíxate, da súa época, e que me acordei agora. Luisa nunca estivo, e iso é por vivir na Coruña, nunca estivo no Festival de Poesía do Condado. E naquel momento, pois, era algo fundamental estar, non?
O sea, non pasou por ese lugar, é curioso, pero era porque, claro, porque vivía aquí, estaba afastada, non? Esa cidade na que os trens chegan e parten, nada máis. Sí. Sí, nesa sociedade tamén un pouco que ela recollía, e que non estivera aí no festival, que aparecía, por exemplo, nos 12 anos da guerra, non? Que para min son referencias que eu descoñezo, porque non coñecía esa Coruña, pero si recoñezo, por exemplo, a cafetería, non? E parece ser que cando aparece unha figura que case anciá, que todo o mundo recoñecía, non? Ese compromiso que ela tomaba de ser espello desa sociedade, non? Porque, claro, esa obra é moi arriscada, é unha obra que non ten nin actores nin actrices no escenario, é unha completa ruptura con todo, non? Porque Luisa coñecía o teatro desde a palabra, desde as orixes, desde o estudo que ides contándonos, desde a música, pero tamén desde o que se estaba a facer, porque ela realmente, pues, agora acababa de traducir o de Pasolini tamén, coñecía, e unha cosa que dicía Brecht, non? Para poder dialogar con outras tendencias ou con outras teorías, tens que coñecelas moi ben. Sí, no, ela coñecía, e claro, ela estudara ben, de feito, tamén influe bastante nela o teatro de Bertolt Brecht, pero estudou, bueno, pues, claro, traduciu o manifesto de Pasolini, manifesto teatral, e tamén traduciu a Maquiavelo, non? Esa comedia de Maquiavelo con Pancho Pillado, porque, bueno, son textos fundamentais no teatro, non? Claro, que Luisa estaba aí, Luisa estudaba, Luisa era unha persoa moi seria, con moita conciencia, e ademais a Luisa, e iso sí que hai que dicilo, Luisa non estaba pendente de si gustaba ou non gustaba o que facía, non lle preocupaba tanto, de verdade, preocuparíalle, pero non o daba a ver. Non sei se entendedes isto, porque é difícil, e Luisa ademais tiña, gustaballe moito falar, e xogaba moito coas palabras, e era moi divertida falando, e entón a ela gustaballe estar con escritores para, digamos, utilizar a retranca. O sea, as ceas da Asociación de Escritores naquela altura eran moi divertidas. Eu recordo, bueno, pues varias, non? E claro, e había momentos, vamos, que se xuntaban algúns astros que daba, pasábase moi ben. Luisa era moi, disfrutaba moito da compañía, pero tamén da súa soidade, non? E iso é o que a fixo, pois penso que o que a levou a escribir a poesía e levar ese proceso, non? O sea, se a Luisa comeza a escribir, a publicar no 85, pero como se non, ninguén sabía que Luisa escribía poesía. Luisa era a violinista que ia a ver como recitaban os mozos de Amor e Desamor e Pilar Pallarés, que estaban nese grupo, non? Pero moi pouca xente sabía que Luisa escribía poesía, non? Porque o tiña, bueno, era como a poeta oculta, debaixo dentro do seu violino. Bueno, de feito, non sabía que... Bueno, porque era moi discreta, claro. Era moi discreta, ela tamén, non? Non sabía que escribía. Sí, bueno, eso fano bastante. Sí. Forma parte da discreción, sí. Forma parte, pero bueno. E despois, bueno, cando é música reservada, claro, é un libro que non foi escrito no tempo. É un libro que require lectores e lectoras de outra maneira. Escribe como para diferentes lectores, non? Claro, porque aí está pois a rima, a construcción perfecta, a música, a reserva, esa música renacentista da que fala, pero tamén está a música popular de Bach, a sarabanda, sabes, que era a súa preferida, non? E despois de aí, pois de repente empeza a evoluir, non? E vai saindo, e ela explica moi ben nesas dúas autopoéticas, non? Que son maravillosas, que para min explica moi ben o que é e o que foi o seu proxecto, que ademais o leva ao final. Porque iso sí, morreu con 46 anos, pero concibiu un proxecto que poéticamente rematou, e que foi sair desa aula reservada, pero sen abandonarla nunca, senón integrar ese saber renacentista, humanista que tiña, e integralo na cidade máis absoluta, na cidade de en concreto, pasando por ruído, unha evolución que comeza a desfacer o seu eu, para compartilo nun nós,
E finalmente ese eu que volve a ser o eu da cidade, que se comen un ao outro, non? En concreto, ou que dialogan, ou que se xuntan, non? Que dialogan. Sí, e que se xuntan, que a cidade alta é Vilalta, é ela, non? A cidade alta, e finalmente xa o papagayo, a non cidade recoñecida. Entón, é cando ela di que o tema pode ser ese, non? Ese de vir, o sea, de ser humana e de vir de ser galega, ser escrito. O sea, Luisa fíxose muller, sabía que non se nacía muller, había que facerse muller, galega e humana, non? E iso vese moi ben en toda a súa trayectoria. E pois a min encántame cando di, e que esa imaxe é maravillosa, cando di que saiu do seu, que fixo co seu violín, non? No seu violino Nós, coas palabras, e como sentíndose unha dama aristocrática empobrecida, non? E que baixou á rúa, e foi realmente o que fixo, baixar e mesturarse na rúa. É que ese verso de vestín a cidade. Sí, eso é Porque maravilloso. ademais é certo que en concreto é un libro de poemas escrito aquí percorrendo esta cidade, pero convirte a Coruña nunha cidade universal realmente. É dicir, eso non podería ser tanto un libro mellor dunha cidade interior, porque o mar está aí e o vento sempre o vento, non, acompañando esta cidade, pero bueno, convirte eso a Coruña nunha cidade universal. Además, estaba pensando, mentras falabades, que foron 46 anos, está en concreto, hai cousas que xa non existen, o papagayo xa non existe, o colexio onde estudou eu, as Josefinas en Juan Flórez, xa non existe, non están as Josefinas na Coruña. É dicir, que deixounos unha memoria en tan pouco tempo, unha memoria de espazos, de lugares que convertiu en universales, porque o papagayo, sí, era un barrio de prostitución desta cidade, pero aí están todos os barrios de prostitución de calquera outra cidade. Hai que falar, hai que falar da importancia da maravillosa que foi Maribel Longueira, tomando nota, sendo como unha arqueóloga, porque fixo unhas fotos de arqueóloga, e que tivese esta idea xenial, que lle agradeceremos eternamente, de que Luisa escribise poemas, e de que Luisa lle levase todos os poemas. Eso é maravilloso, sí. Pois non sei, pero eu creo que fixo unha obra así, sabes, e despois, bueno, pois eses libros, eses dous textos, no que reflexiona sobre a posición da muller como escritora, Mulleres sí, pero, na Festa da Palabra Silenciada, de novo, ou outro, por que os homes non nos len, publicado nese libro, que é maravilloso ese ensaio, pero ti falabas do importante que foron para ti as columnas. Claro, para min as columnas é que é o espacio que compartín con Luisa, porque nós estábamos, o sea, nós publicábamos xuntas os venres e publicábamos en fin de semana, e a nosa idea, e iso vese en algúns, nos últimos artigos de Luisa ainda se pode ver. Por exemplo, recordo un que nos atopamos no último día que a vin, que foi na cea de homenaxe a Pilar García Negro, e entón o día que lle agasallou materia de Alexandre Bóveda, que foi o poema para o Congreso de Alexandre Bóveda, que organizara o recital. Outra vez a memoria, non? Sí, claro, porque era ese poema, que tiña que estar tamén Xela, pero non chegou a tempo, pero que estaba Manuel María, por exemplo, Bernardino Graña, bueno, xente que xa non está, para escribir, digamos. Bernardino sigue aí, e lembro que tiñamos foi idea dela, que dixo, temos que facer como fan eles eran eles, e entón a idea dela era que tiñamos que buscar, que falar, que dialogar nas columnas, Entón, dicía, bueno, pois buscamos unha palabra que ten que sair nas columnas. E entón, pero claro, iso decidímolo moi tarde. Pero hai unha columna que desas de febreiro última, que dixemos, temos que falar de Toques, de Sandra de Toques. E na columna desa semana hai un momento que metemos a Sandra de Toques. E era o que íamos facer. Por iso a mí me quedou tanta pena, porque, e bueno, e pois está,
tamén escribía Marica Campo, escribía Pilar Pallarés, Pilar García Negro, Marta da Costa, tamén escribía algo nesa época, bueno, que fixera toda unha crónica da súa viaxe a Etiopía, María Reimondes, ou sea, era un momento no que as mulleres empezaban a escribir as columnas porque poucas había antes tantas, non? E niso, pois sí que foi moi importante a nosa terra, e claro, entón, aí as columnas... Para mí un libro, claro, para mí é un libro moi importante porque ao non coñecer persoalmente a Luisa Villalta, sí que é un libro que me presentou a Luisa como persoa. Dir, aí está unha forma de pensar, aí está o que la defende, no que la cree, o seu activismo. E ademais, claro, hai artigos que les, bueno, a meirande parte deles, por desgraza, pero tamén indica a inteligencia dela, que os les e dis, e 20 tantos anos despois, seguimos igual, non só de Palestina, seguimos igual cos temas de ecoloxismo, seguimos igual con falta de medios no ensino público, seguimos con políticas que nos fan emigrantes da nosa propia lingua. Sí, sí. Entón, a min impactoume moito leelo, artigo tras artigo, encántame o de rebaixas e rebaixados, o de cultura, cultureta e culturismo, O último, ese o último, que é o último, ese o derradeiro, sí, sí. Ese último artigo, non, que ademais que buscando, bueno, para as charlas estas que preparáramos, claro, quería buscar unha imaxe, entón puxen en Google as 3 palabras, cultura, cultureta e culturismo. E din a imaxes, que me saí? Arnold Schwarzenegger. Mira. Nada que ver coa cultura. Sí, pero bueno, aí tamén nas columnas temos aí o Prestige que aínda lo Claro. Sí, nada claro. do proxecto Botella ao Mar, Claro. Do proxecto Botella ao Mar do ollo, non? Sí. Da rota interior do ollo, de como convirte ese poemario de rota interior do ollo publicado en Portugal, porque é unha autora moi Edición valorada en Estema. Portugal, en Edición Estema, que tamén é antologada e que tamén sae nunha antoloxía de poemas portugueses, ou sea, é moi querida Luisa. Luisa é unha poeta moi querida por poetas. por poetas e pola xente. Pero sí, pero como poeta é moi valorada, porque, por exemplo, tú ves antoloxías e non está E non moitas están, veces, sí. pero que tampouco está Basilarias, quero decir, que tampouco hai moita muller que estea en antoloxías, non? Claro, porque Luisa non é... Luisa faise ver como poeta tarde, o sea, porque Pilar Pallarés escribe un libro e Pilar Pallarés gaña o premio Esquío, sí. o premio Esquío. E claro, e ganase premio, pero Luisa tarda, aparece como con 7 haikus nunha folla Correo. del Correo Gallego, pero depois tarda hasta o 91 en que publica Música Reservada, pero sabemos que desde o 85 escribía, 85, 86, 87, non? Bueno, pois tamén escribe en Agalia, non? O sea, en uns poemas. E tarda. Entón, bueno, pues eso está aí, tarda. E cando gana o premio Espiral Maior, claro, sí, o gaña, pero logo non pode ver, non chega a ver o libro publicado, non chega a ver. Que esos 2 libros, é dicir, O Concreto sea, e o Papagayo, non chegou a verlos, non? Que tremendo. Son libros póstumos, Sí, son sí, sí, os sí, seus sí. libros póstumos, bueno, e que se recollan todas as columnas, Sí, que pero foi mira, unha homenaxe precisamente maravillosa. neste do Papagayo, que o falaba aí nunhas xornadas, precisamente o que falábamos de que era unha persoa moi querida, non? No público había xente que lembraba a Luisa, non? E ademais, Claro. a reivindicación que facían deste barrio, dicían máis señoras, non, isto foi toda a vida San Roque e tal, que non era o Papagayo, e Luisa estaba denunciando e tal, o Papagayo, quero dicir que era unha persoa querida pola xente, non? Sí. No, pero refírame que moitas veces, porque eu estou oindo últimamente cousas, pois, por exemplo, pois, se non era unha persoa recoñecida. Sí, Luisa era unha persoa moi recoñecida. Era moi querido, que pasa que Luisa non se prestaba a estar donde pensaba que non debía, non? Nin ía aos lugares onde ela non... O sea, Luisa era unha persoa moi comprometida coa súa propia ideoloxía, non? Entón, bueno, pues estaba na Asociación de Escritores, querida, valoradísima. Home, estiva no Foro da Cultura, e era a responsable dun apartado do Foro da Cultura. Despois, bueno, por exemplo, a xente nova, eu falaba con Carlos Santiago, que estaba no de Burla Negra, e ten unha lembranza de Luisa maravillosa, de que aparece ali con o de Botella ao Mar, non?
o ollo, no? Despois, por exemplo, E o Flying Carpet, eso despois tamén... foi tremendo, porque eu falaba coa persoa que non lembro agora, que é profesora na Universidade en Belas Artes en Pontevedra, e agora non recordo o seu nome, era, en fin. Os nomes xa virán. Que cando foi que se abría a exposición, no? Que foi a primeira exposición en Galicia da carpeta voadora, no? Que claro, eso tiña moito que ver co era a Marcha Mundial das Mulleres, que ese ano que se iba, que tamén despois estivo en Vigo, bueno, pois inaugurouse... A Flying Carpet era un proxecto mundial, non Sí, era un proxecto mundial, pero como era a Marcha Mundial das Mulleres, estaba relacionado con iso, por iso estivo en Vigo, na marcha, coincidindo coa Marcha Mundial das Mulleres, pero inaugurouse na Fundación Torrente Ballester. E Luísa tiña que estar o día 8 de marzo pola tarde nun recital, no que se abría a exposición e ia haber un recital, e ese recital, que mo decía, ai, por favor, a responsable de todo isto, converteuse nunha homenaxe a Luísa, porque mentras pasaba iso, era o enterro de Luísa en San Amaro. Pero quedaron tantas cousas por facer, porque o 8 de marzo pola mañá sí, tiña que estar en Oleiros nun acto de reivindicación do Día da Muller, claro. Quero dicir que quedou unha vida suspensa, non? Sí, e aí notase que quedou unha vida suspensa, que quedaban cousas por facer, que ela iba a estar aí, que estivo aí, non? Pois claro, todas as poetas recitaron poemas de Luísa. O sea, eso converteuse nunha homenaxe a Luísa Villalta, no? Bueno, e o da carpeta impresionante, este proxecto, porque estou en 25 países. Eu encontrei, busquei así unha vez en internet e falaban do poema Derrota interior do ollo, da poeta Luísa Villalta en Nicaragua, nun blog de Nicaragua, porque estivo ali, no? E esa exposición está guardada no Centro de Arte Contemporáneo de Santiago, está aí. O sea, esa exposición podería volver a poñerse, non? E sería maravilloso que este ano se puidese ver de novo. E había outras máis artistas galegas, bueno, pois estaba, pois eu recordo agora... Cácamo, Berta, non estaba... Estaba Berta Cácamo, que neste momento hai unha exposición dela. Sí, sí. Estaba Berta Cácamo, estaba Olga Patiño, o sea, así, varias persoas que agora non quero dicir todas porque non me acordo, non? Pero era unha exposición moi potente, moi bonita. O sea, que fixadevos o cadrado Sator para o que dá, non? Esa brincadeira de Luísa, de brincar con ese enigma, non? Para o que dá, non? E ademais a min hai unha cousa que, bueno, que claro, ides falando e eu vou pensando, e que a min me encantou encántame de Luísa, e é que por unha banda era, pois, eso, moi discreta, unha persoa moi discreta, que non facía ruido, pero era tan afouta coas palabras, porque, bueno, agora pasa isto en xeral, non quero dicir, non só en Galicia, sino en xeral, en moitas partes, que falase, pero sí, así, nada, pero falase da xente, pero logo non hai a fouteza, pois, nin xornalística, nin ás veces literaria, non, de chamar as cousas polo seu nome, non, porque o Papagaio é un libro dunha gran valentía, non? Sí, sí. E iso, ela é directa cas palabras, e aí é onde ves unha muller moi forte, moi potente, e que chama as cousas polo seu nome, non? E entonces veste realmente interpelada e leva a reflexión. É imposible de ler a Luísa e non quedar pensando, pero con unha soa frase, non? O sea, eu pasei meses coa primeira frase das Chaves do Tempo. Meses. A min pasoume coas farolas de teoría de xogos. A min isto de... fíxome pensar moitísimo nos sons da miña vida diaria, non? Porque a protagonista ia andando pola cidade e escoitaba o son das farolas, pero o son das farolas non era igual todos os días. E ia cambiando, non? E entón, claro, recoñeces ese ruido na pedra, ese ruido de electricidade que pasa e vaite construindo a ti mesma, porque non te podes construir illada diso, non? E tamén pasoume como a ti con as Chaves do Tempo, que dei dándolle voltas aí, e despois ia atendendo a todos os sons que había por aí pola miña vida. E agora pasas por diante do obelisco, e daste conta de que todos temos un obelisco interior, pero claro, para iso
Por iso, decías ti antes, non, que non perdía o tempo cas redes sociais. No. Claro, nin perdía o tempo cas redes sociais, nin levaba auriculares nas orellas. No. E entón, escoitaba os Bueno, e sonidos. molestáballe moito pensar que había xente que dicía que o papel se ia rematar e que os libros ian Claro. Houve unha gran discusión, lembro, foi moi interesante en Vigo no congreso, no cuarto congreso de escritores, falaron Forcadela e ela, no? E entón Forcadela pensaba que o papel ia rematar, no? E, bueno, claro, aparte Forcadela estaba con unha das primeiras revistas de internet galegas que foi o Ximnasio do Academo, e entón Manuel Luisa decía que no, que o papel nunca ia rematar, que no, que os libros en papel non podían rematar. E fora moi interesante, o sea, sí. Sí, pois por eso que decías ti, non, do digital que priva tanto, non, de escoitar, ás veces cando imos aos institutos, aos colexios, e sempre hai ese alumno, alumna que di que hai que facer para ser escritora, non? E dis, eu agora, por exemplo, sempre lles digo observar, non? E agora que estamos tan metidas na obra de Luisa Villalta, non? E poñolles exemplos, non, da obra de Luisa Villalta, digo, observar e escoitar. Se non escoitas, se non observas, sobre que escribes? Entón eu imaginaba, pois eso, ese problema do obelisco, digo, un día Luisa sentouse nun banco, seguro por ali, e estaba vendo a xente pasar e dai saiu ese poema, non? Desa observación e dese escoitar tanto esta cidade. Si, eu, por exemplo, eu teño a sorte, e é unha imaxe que ademais volvín recuperar agora, cando estaba relendo este poema, o último apartado de música reservada publicado, o poema musical, este poema é maravilloso, o poema cíclico para soprano e cuarteto de corda. Bueno, pois, a parte das aves, Luisa, se vos fixades, lembrades que este poema falan as aves. Sí, son as aves as que falan, non? Pois Luisa, eu lembro a Luisa recitando este poema en Pontevedra, que lle gustaba moitísimo recitar, non? E a máis quedoume grabada, Luisa estaba con un traxe de chaqueta negro, e entón, claro, estaba máis recitando. Lembro que outra persoa que estaba recitando era Pepe Cácamo, non recordo, había máis xente, pero non sei quen, pero quedeme con Pepe Cácamo e con ela recitando, e ela, cando recitaba este poema, movía as mans, porque era, pois, unha ave, non? E transformábase en ave. O sea, era realmente maravilloso, porque estaba xogando, estaba nun proceso final de xogar con fonopoemas, o sea, dáballe moita importancia a todo isto, non? Entón, a min, agora, cando penso, gústame moito ler ese poema, vedes, te dá sorte que vos dixen antes, de que as voces son moi importantes. Eu, cando leo ese poema, é Luisa que me lee o poema, que é un regalo para o resto da vida, non? Claro. O sea, sí. Fonopoema e tamén que a imaxe, non? Porque Sí, a imaxe sempre. A imaxe, Sempre, tanto sempre. desde a palabra escrita como desde a propia distribución do que o verso, non? Dalle moito, que había xente que non lle gustaba cando facía iso. Había isto é infantil, colocar así, tal. Non, ela gustoulle sempre, ela sempre lle deu forma, os poemas coa... Sí. Sí, e despois, pois iso, non? Esta imaxe que xa ela non estaba, pero provocaba, non? Cando contabas aí sobre o enterro e o seu alumnado, non? Que sempre nos recordas e nos contas aí esa imaxe que che queda sempre moi pegada do alumnado, non? Sí, que realmente aí daste conta. Aí, eu recordo, estaba con Enrique Acuña e con Carlos Bernárdez. E lembro que Enrique Acuña, cando viu entrar, cando nos saíamos e entraban todos os alumnos no cemiterio e cos cravos brancos, non? E digo, aquí hai semente. Entón era a imaxe, e realmente sí había semente, e foi moi impresionante ver o alumnado de Luisa moi noviños, porque había rapaces de segundo de ESO, moi noviños entrando, pero moitas nenas, moitos nenos, moi novas, chorando, e, claro, queríana, e eso é moi importante, o sea, eso é... Neste tempo que non hai redes sociais, non? Que non quedas para ese querer, non? Ese querer acompañar, non? E da maneira que a ela lle gustaría. Sí,
Sí, sí, sí. Porque moitas veces dice de Luisa que ten unha poesía moi culta, non moi distante, e aquí desmontamos todo isto, non? Desde o momento que o alumnado se achega, le intervén, desde o momento que levan ese cravo, non? E que, porque non levan unha coroa, non saben perfectamente. No, cada un levaba un cravo branco, sí. Sí, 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 sí. Claro, porque ela tamén, o sea, vai deixando pistas na súa obra e nos seus versos da súa actitude ante a vida, non? Claro. Cando di isto de, bueno, co libro de... Non deixa pistas, é claro. Bueno, efectivamente, non, digo, deixa pistas porque falábamos do alumnado, non? E tal, cando vai dicir, cando di ela, non? De non me abandono e formo parte. Sí. Claro, é Sí. que xa está dicindo tanto, e estános dicindo tanto, Sí, e estános dicindo tanto con ese non me abandono, e formo parte. E forma parte. Aí vou formando parte, non me abandono e formo parte. A min pareceme tamén, bueno, hai tantos versos que poderíamos coller, pero hai versos que sí que son como unha agora, claro, que non está como unha lección, como algo ou como un pensamento, non a seguir e que sería fermoso seguilo, non? Seguir formando parte, non E que era unha abandonarse. visionaria, era novadora, non? Empezaba a reflexionar sobre cosas, de verdade, estás lendo as reflexións do Gran Hermano e tal, e dices, Sí. wow, Claro, pero sí, que sí. isto que me é moi O que próximo. falábamos das pantallas, cando Sí, estábamos sí. escribindo Alma de violino do artigo das columnas, non? Que falábamos das pantallas, bueno, naquel momento non había ordenadores como hai agora, cada alumno ten un ordenador na aula, No, non? naquel non. Non, naquel momento non, pero ela xa estaba a falar das pantallas. Sí. É dicir, do dano que facía estar observando unha pantalla e non observar o mundo, non? Pois xa falaba diso, por eso digo que son artigos, bueno, sempre se utiliza esa palabra visionaria, non? Pero sí, visionarios, e que casi doe que 20 e tantos anos despois se poidese publicar con un pseudónimo e dixera a todo o mundo, mira, este artigo e tal, e pois mira, logo decirle, pois mira, publicou, o escribiu Luisa Villata, pero xa no 1900, sí. No, 2000. No, sí, 2000, perdón. Un mes, sí, no 2002, pero A 2002 principios do son, século, pero son sí. 22 anos, Sí, que claro, ten tela, que 22 20 anos, sí, claro. sí. Toda unha vida. É que todo vai moi rápido agora. Sí. Todo vai excesivamente rápido, sí. Sí, precisamente o contrario, non? Sí, sí. Silencio, ensayamos, imos ter esa pausa, esa tranquilidade, non? Porque ata agora falamos de teatro, falamos de poesía, pero deixamos aí ese conto breve, non? Que para min o do Cálamo é Bueno, sí. maravilloso, maravilloso. E o do tren tamén. O do tren, e o do xardín, non? Cando di que desaparecen os paxaros Sí, e que sí, sí. ese nivel de urbanización e tal, que está realmente pues, a falar de como está cambiando esa sociedade que estamos esquecendo e aí escoitar, non? E como pues, lle facemos mal e necesitamos recuperala para recuperarnos a nós mesmas, non? E para coñecernos, non? E levas aí un rato co papagayo na man. Podías ler ese poema que tanto nos gusta. Sí, por favor. Este é un pouco esa homenaxe, non? A esa vosa xeración que nos aprendestes as que vimos detrás a querervos, a lervos, porque se algo sabemos de Luisa é que lía a Inma Antonio, que lía o teatro de Marga Doval, que lía as No, o meu compañeras... teatro non o lía. Non o leu nunca. Que leu? Novela? No, sí, novelas, sí, novela. os artigos, poesía, sí, Poesía, Sí. Pero o meu teatro O teatro era o de Inma. Sí, e o porque Inma era compañeira E dela. Xenaro Mariñas del Valle. Xenaro Marillas Mar, encantaba a Luisa. Rabuñal, Sí, que sí. compartían tamén aí Lino, que... Bueno, Lino Brase foi Brase, fundamental. sí. Sí, Miguel Anxo Fernandello, Miguel Pepe Cácamo, Anxo, sí. Pepe Cácamo, poesía, Cácamo, sí. Que- Carlos Bernárdez, que eran moi Tamén. amigos, sobre todo falaban moito de ensaio. Por exemplo, Carlos Bernárdez escribiu tamén en Edicións Tema un libro sobre o corpo da amiga, titulábase así, que era sobre a cantiga da amiga. Bueno, e tamén ela que fixo o do doido de Brandão, non? Sí, iso con Carlos Con con Martínez Pereira. Con Martínez Pereiro, sí. Sí. Non, incluso esas columnas, non? As columnas nas que di que Xela pois non puido vivir máis, nin incluso dentro dunha metáfora, Sí. que fala dos compañeiros de xeración como Avilés, como Manuel María, Sí, que nos eses aprendes... No, é que, por exemplo, é moi bonito ese artigo, Galiza Unada,
cando fala, cando di o día en que Noboneira escribiu Sí. irei de un día de poder ir algún día do Courel a Compostela, a Compostela por Galiza, por unha Galiza terra librada, libre, por unha terra libre. librada, pois ela di que o mellor, o sea, que ese foi o ano no que Sí. ela naceu, no? Sí. Entón, está atada aí a esa Sí. misión, a esa liberdade, e ser libre tamén é sufrir. E iso está presente en Luís. Pois imos entón a loco a amizade. A amizade ten flor que rebenta nas paredes, sobrevive da podremia mutua e só precisa de fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa vibrantes de emoción e de necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado. Pola dor que as esfrega, deteriora, volve inúteis e entón hai que poñelas a secar o ar das bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar ao alcance porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversible destes nosos corpos, o único que somos.